Ten ahora a palabra Damián García, que é voceiro do Centro Virxen da Cela. Bo día, o meu nome é Damián e veño ao Parlamento acompañado dos meus compañeiros e compañeiras Andrea, Álex, Antía, Adrián, Matías e Rubén. Somos 7 únicos alumnos de cuarto de ESO do Centro Público Integrado Virxe da Cela, que está situado no Concello de Monfero, na provincia de Coruña. Gustaríanos contarlles como é o noso centro para que poidan entender as nosas necesidades, diferentes ás dos alumnos e alumnas que se educan nunha contorno urbano. O noso centro está nunha zona rural e el acuden os nenos e nenas dos concellos de Monfero e Irixoa. Impártense clases de educación infantil, educación primaria e educación secundaria obrigatoria. Dispoñemos dun comedor escolar onde comemos todos os alumnos e alumnas. Xa que a nosa xornada é partida e non nos dá tempo de ir a casa a mediodía, xa que algúns traxectos levan case unha hora. Temos un edificio moi grande, unhas instalacións fantásticas. Estamos totalmente equipados en canto a tecnoloxía e recursos, pero as nosas aulas están cada vez máis baleiras. Fai varias décadas había máis de 600 alumnos e alumnas. Estamos a falar da antigua época da EXB, pero actualmente non chegamos a 150. Para que se faga unha idea, en todo eso somos solamente 37 persoas. Vamos, unha aula de calquera outro instituto galego. Sendo un centro ideal, en canto a recursos humanos e materiais, hai certas carencias que non permiten que as familias o elixan como alternativa para a educación dos seus fillos e fillas. Se estamos aquí hoxe, neste acto no Parlamento, é para reivindicar unha educación de calidade para todos e todas. E a día de hoxe, vivir no rural non nos garante unha igualdade de oportunidades. Demandamos que a Administración Pública revise a concesión de liñas de autobuses escolares para que poidamos votar, con a maioría dos centros galegos, a unha xornada única, xa que pasamos demasiadas horas no centro e non podemos disfrutar nosas familias e do noso tempo libre. Solicitamos tamén un servizo de madrugadores para que as familias poidan deixar os seus fillos pequenos e non verse obrigadas a mandalos a outras localidades que ofertan este servizo: Betanzos, Miño, Pontedeume. Así mesmo, requerimos unha ampla e variada oferta de actividades extraescolares que permitan que o alumnado socialice fora do horario escolar e que se facilite unha opción de transporte para o seu regreso a casa. E para aqueles alumnos e alumnas que por diferentes circunstancias non logren acadar o título de ESO, solicitamos que se revise a concesión dos programas de FP básica, xa que fai varios anos estivemos a punto de conseguilo, para que poidan cursalos no noso centro sen ter que desplazarse a outras localidades, tendo en conta a case inexistencia dunha liña de transporte público na zona. Aproveitando que podemos dirixirnos persoalmente a vostedes, gustaría nos plantexarlles algunhas preguntas que lles axude a reflexionar sobre o estado actual da educación. Algún de vostedes ten experiencia docente directa nas aulas para saber realmente como é o mundo da educación? Poderían indicarnos onde estudan os seus fillos, ensinanza pública ou privada, centro urbano ou rural? Moitas grazas, esperamos que nosas palabras servan para mellorar non só o noso centro, senón outros moitos centros galegos que se atopan na nosa situación. Gracias.